muy barro. O al cohete cuando era pequeño. Preferiría que a primeira vez fose de outro xeito. Quero sentir paixón. Estase ben aquí, en riba do mar, observando as ondas. Gústame iso de ti. Non repites os principios hipnopédicos descerebradamente. Cando era pequena descubrín o que pasaba. Non é má florida. Xa. Hai que botar allí alcohol. Por erro. E por iso é tan extraño, non? Esos son parradas. Ás veces parece un estúpido random. Son todos horribles. Están condicionados así e contentos de facer o que fan. Todos somos precisos. Encantan estas subidas e baixadas. Ao pasar por enriba das correntes de calor das chimeneas de fósforo. É maravilloso que se aproveite o fósforo dos cadáveres. Seguimos sendo útiles despois de morte. Pero é unha vida que acabou. Un ser humano que desaparece. Agora xa sabes ben. E podes ver algo máis que os manuais de química da Terra. Sabes que é Shakespeare? É un escritor moi antigo. No outro mundo xa non atoparás. Axudarache a darlle forma aos teus sentimentos. A saber que é o que sintes.